Acompañado do alcalde José Ramón Romero e do xerente do Consorcio contra Incendios, Luis Barca, o deputado responsable da área de promoción económica do organismo provincial, Blas García, visitaba esta mañá o Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro, un dos 10 que xestiona na provincia da Coruña o Consorcio Provincial contra Incendios, integrado ao 50% pola Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia. Durante a visita tivo tempo de manter un pequeno encontro con parte da plantilla dos bombeiros para recoller deles as súas principais demandas e tamén coñecer as instalacións, equipamentos e funcionamento do parque, que dende hai 15 anos presta servizo xunto co subparque de Ribeira aos concellos do Barbanza e Noia. Eu, ainda que vivo en Ames desde fai anos, pois son de Boiro e para min a verdade é un placer visitar o Concello de Boiro, non? Visitar o Parque de Bombeiros. E agora estamos nun proceso, tanto Diputación como Xunta, o consorcio que formamos, pois en facer públicos os parques todos que hai na provincia da Coruña e estamos nun proceso de negociación cos traballadores para equiparar nóminas e salarios e, bueno, gustábame pois ver como están, cal é a súa situación, falar cos bombeiros. Posteriormente reuniuse no Concello co alcalde para analizar con el posibles colaboracións a través da área de promoción económica da institución provincial, que el dirixe. Dentro de emerxencias, pois tamén levamos Protección Civil da Diputación, pois ver como podemos colaborar vía subvencións que hai, e despois tamén entra o tema de cofradías, tema de promoción económica, comercio en xeral, e vamos a ver, voulle explicar tamén un proxectillo que temos que vai a ser a primeira vez que se saque para o próximo ano de a Diputación poñer a disposición dos concellos e das asociacións unha serie de stands por se queren facer algunha feira ou algunha actividade.